En Galicia, unhas 200.000 persoas conviven con algunha das chamadas enfermidades raras, doenzas cunha prevalencia inferior a 5 casos por cada 100.000 habitantes. Fegerec traballa dende 2009 para acompañar e mellorar a atención dos pacientes e cada Nadal activa unha campaña solidaria que este ano comeza polos pés. Os bastóns de caramelo que adozaron a campaña de Nadal de Fegerec durante máis dunha década son agora a nota de cor divertida e festiva dos calcetíns solidarios cos que podemos apoiar o labor da Federación Galega de Enfermidades Raras. Va a ir parte, como siempre, para los servicios que damos, tanto para, nosotros tenemos, por desgracia, mucho pediátrico para niños y para mayores también, para servicios y también para un local definitivo, esperemos. Calcetíns exclusivos e de edición limitada cos que continuar dando pasos para mellorar a atención e a calidade de vida das persoas con enfermidades raras. Son enfermedades tremendamente heteroxéneas. Pensemos que estamos falando máis de 7.000 enfermedades raras. En Galicia se estima que hai unhas 200.000 persoas afectadas. Entonces, se vemos realmente os números, xa non estamos falando de tan baixa prevalencia, non? Fegerec atende cada ano ao redor de 1.100 persoas. Case o 20% chega buscando axuda para conseguir poñerlles un nome aos seus síntomas. A demora na búsqueda de diagnóstico está nunha media de 6 anos. E máis moita xente, son enfermedades complicadas, moitas poñen de alguna maneira a supervivencia é difícil e moitos incluso non consiguen chegar a un diagnóstico. Actualmente, só un 6% das enfermidades raras teñen un tratamento específico, unha realidade dura que axudan a visibilizar estes calcetíns solidarios. Podemos conseguilos nas farmacias, na web e nas tendas Rei Centolo e tamén na propia sede de Fegerec.